Boas estresadas, esta semana no noso diccionario imos falar dunha palabra que comeza que letra P. Nesta ocasión toca pornografía. Como sempre, abrimos o diccionario da Real Academia Galega, que di que pornografía é a representación ou escena daquilo que ten que ver co sexo, en revistas, en cine, etc. O escena... Ah, bueno, di no diccionario que é contrario pudor polas súas alusións de carácter sexual. Ti do que estás falando é do porno. Esto es porno. Sí, exactamente. Pero ti, onde sacas esa música? Pois ben, o que coñecemos comúnmente como porno son as pelis ou vídeos con escenas de contido sexual. Ai, sí. A do repartidor de bombonas, a da colegiala sexy, todo moi realista. É sexy, sino non é porno. Pero non ten por que selo, é unha película. As pelis son obras de ficción, non? E cando están basadas en feitos reais, avísante. Pero a que non pasa isto con porno? Non debería poñer algo tal como... E cales son os maiores problemas do porno? Co porno é unha película. Non é unha sustitución da educación afectivo sexual. E ademais, o porno gratis, usa as mulleres como se foran coladores. Se xuntamos que pensamos que o que vemos é real, e non temos unha educación afectiva, e o trato que as mulleres teñen no porno, temos como resultado mulleres facendo cousas que non lles gusta porque eles queren que o fagan. Pero ademais, eles, o ver que non é tan máxico como lle fan ver, normal, de ficción, frustranse. Pois, ti sabías que hai persoas adictas ao porno que non son capaces de ter relacións con persoas porque non lle satisfai nada por consumir tanta ficción? En serio? Isto está se nos unido das mans. E que o que máis flipo é que parece que teñen telepatía, porque non falan nada. Pois por iso hai que ter claro que é unha peli. Nas relacións sexuales hai que dialogar que caparella, senón como vas a saber o que che gusta e o que non? E non andar a voltas de tumbo sen rumbo. Así que xa sabedes, o porno non é unha relación sexual real, polo tanto, dialogade e non vos frustredes. Vémonos para a semana que ven coa seguinte letra do noso diccionario. Chao!